Nova oportunidade para formarse como socorrista. Seforgasa desenvolve dende o 5 de abril ao 25 de maio un curso de socorrismo en instalacións e espazos naturais co que se busca dotar os concellos de persoal especializado para este verán. Achégase o verán e, polo tanto, regresa a demanda dunha das profesións máis requiridas neste tempo, a dos socorristas. Nos últimos anos, os concellos da comarca están a ter problemas para contratar o personal cualificado mínimo para ter este servizo nos areais, por iso agora faise unha aposta pola formación. Seforgasa, empresa con sede na Pobra do Caramiñal, lanza un novo curso de socorrismo en instalacións e espazos acuáticos naturais que se desenvolverá entre o 5 de abril e o 25 de maio. Agora temos previsto facer un de 120 horas que dá acceso a traballar nas playas para este verán. Era o curso que había antes de 240, o que pasa é que temos unha proba de acceso que consta de bucear uns metros, nadar outro tanto, nadar tamén con aletas, e con eso convalidamos 120 horas. Ao pasar esa prueba, comenzaríamos outras 120 horas, no cal levamos a xente á piscina, levámola ao mar aberto, tamén aquí na ría. Para formalos en diferentes escenarios. Enseñamos a andar con embarcación, tablón espinal, facer primeiros auxilios e rescates, basicamente. Neste curso fanse todo técnicas de salvamento, de rescates en embarcacións, motos de agua, en rocas, peiraos. Para poder inscribirse, as persoas interesadas só teñen que cumprir estes requisitos. Teñen que ter máis de 18 anos, ter sacada a ESO, e nada, veñen por aquí, anótanse, se xa saben nadar ben, pasan a proba de acceso e comenzamos o curso. Vámoslo dar basicamente entre as playas da zona e nas piscinas habilitadas aquí na zona esta nosa. Trátase dunha profesión que nos últimos tempos está a ter unha gran demanda. Sen embargo, son moi poucos os concellos da contorna que tiveron este servizo nos seus areais pola falta de socorristas. Temos varios alcaldes que xa nos pediron que nos contrataban a través de Seforgasa ou de Fabri Barbanza, e os socorristas, en vez de andar eles a buscalos, xa a xente que nos veña a facer o curso, xa teríamos unha bolsa de traballo para ir estar de socorrista ou nas piscinas tamén privadas este verán. E tamén un traballo moi estacional, polo que moitas persoas formadas para desempeñalo apostan por outros camiños. E claro, é que pásanos como a todos os que empezamos en emergencias. Empezamos traballando 2 meses, 3 meses no verán, pero despois un entra de policía local, guardia civil, policía, bombero, e abandonas ese traballo. Esos son solo para os veráns, os traballos de socorrista. E o alto prezo dos cursos ata o de agora botaba para atrás os posibles aspirantes. Hasta o momento salía por un certificado de profesionalidade, que eran 300 e pico horas, era moi caro, e non había socorristas suficientes, porque se che vale un curso 1.500 euros e vas só a traballar 2 meses, xa non vas de socorrista. E ora sacaron esta novo no Diario Oficial de Galicia, que saleu a normativa esta para poder traballar con menos horas e máis flexible. Hai varios ayuntamientos que o estaban solicitando. Un oficio para o que é preciso estar atento ao que pase na auga, pero tamén en terra. O que temos que ter moito hincapié é na prevención. Deixarse de estar mirando o móvil, se me chaman, se non me chaman, que é o que está pasando. Antes sempre víamos ao socorrista, sin nique, pois ten que estar identificado con unha roupa fosforita ou que se lle conozca ben, que non estea comendo pipas como se fai continuamente, e que sepan que a ciudadanía estalle pagando por ese traballo. Se non estamos atentos, se non estamos, pódenos pasar unha corriente, tela que ter prevista. Unha corriente na playa do Vilar, nas de mar aberto. Río Xieira, todas estas playas que temos por aquí cerca, son peligrosas. Donde hai ríos, pois temos que ter en conta eso, non podemos abandonar a prevención. Todo o mundo que saiba nadar e que estea nun estado de forma bo pode optar a ser socorrista. O prazo de inscrición está aberto e para anotarse pódese facer acudindo a Seforgasa,
contactando a través das súas redes sociais ou chamando ao 981 84 3317 ou o 696 23 6200.